O Goberno Central acaba de pôr en marcha unha nova liña de crédito de 25 millóns para 2010. Tramitarás esta nova liña a través da Empresa Nacional de Innovación. A idea é facilitárselo na medida do posible financiamento aos emprendedores menores de 40 anos. Oxe falamos con Daniel Ramos, que é presidente da Federación Galega de Xóvenes Empresarios. Moi días, Ma Hola, Daniel. Moi, moi bons días. Eh... Falaremos nun momento desta nova liña de créditos tan necesario para os novos emprendedores, pero antes, a actualidade informativa, acabamos de repasar as portadas, esa inminente, parece, xa fusión das caixas galegas, quería que me dera unha valoración. Bueno, para nós, dende o colectivo da Federación Galega de Xoves Empresarios, eh, dende o punto de vista da prudencia, que eu creo que, que é moi importante sempre, pois, eh, cando non se manexan os datos, pois ter ter en conta pois esta, como dicía, esta prudencia, non só que queremos que é importante que chegue a financiación ás empresas, non? E concretamente ás empresas da xente nova, que teña ideas e que teña ilusión. E nos pensamos que esta é eh, realmente o importante. E, por outra parte, pois pues, entendemos tamén que os temas, os criterios políticos e os criterios eh, localistas pois pues, non deben de prevalecer neste tipo de, de, de actuacións, non? senón eh, os criterios estritamente económicos. Uh -huh. Neste caso, pois, pues, bueno, parece que, que xa levamos moito tempo con eso, pero que sí que, que xa temos unha, bueno, unha, unha, un principio de acordo. Non? Uh -huh. Fala vostede precisamente, claro, dos localismos a nivel financeiro Pero a nivel empresarial na federación existen eses localismos tamén? Pois mira, nos intentamos eu creo que somos un pouco exemplo tamén neste, neste, neste senso non? Eh, Agora mesmo temos unha federación galega de xoves empresarios En donde están representadas as asociacións de, tanto da, da cidade de Pontevedra como de Vigo como da Coruña, como de Ferrol de Lugo. No? Entón, a, ata, ata, agora mesmo, pois eu creo que somos un exemplo tamén de que, de que se pode traballar xuntos, eh? cada un, obviamente, pois se eh, tratará de defender os seus intereses uh -huh. e de barrer para casa, pero non cabe dúbida que somos, somos pequenos, eh? en Galiza, pois, inda que é unha terra maravillosa, pois somos pequenos, España tampouco, é, eh, eh, no, en Europa e o mundo, pois, tampouco moi grande, uh -huh. entón, pois, hai que darse conta destas de cosas, é mellor traballar unidos. Non? Outras comunidades só comunidades van facendo moito máis tempo. Falemos eh, desa liña de créditos do, posta en marcha polo goberno central, uh -huh. que supón un gran alivio, respiro, non? Sim, para nós eh, o calificamos outro día de, de fito histórico. ¿no? Eh, Hai que darse conta de que o único que se pediría neste caso, e ademais o tramitarían os emprendedores de menos de 40 anos, eh, eh, sería eh, un plan de viabilidade, ¿eh? un plan de negocio, en donde o objetivo que se busca é que, que todas as persoas, que realmente todos os galegos neste caso, eh, que teñan unha idea e que teñan menos de 40 anos e a queran levar en práctica, poden, eh, poden facelo e eh, poden obter a ata 50.000 euros eh, con un características con unhas um, condicións realmente boas, estamos falando unhas condicións de 1,5 um e 1,5 euribor máis fun e medio uh -huh. ata un tope de de, de, de 4 o se son condicións moi boas. Eh, bueno, realmente o que queremos nos é que é que facilitar ser útiles xa a sociedade das asociacións de xoves empresarios, esta porque pois, ser unha forma unha forma moi moi boa de de facelo, uh -huh. Esta é unha iniciativa do executivo central, a administración autonómica está tamén apoyando con axudas, cal sí, é nivel correcto, o tipo de apoio. é correcto. O o convenio eh o firmou a Confederación Española de Xoves Empresarios, da cal eu son son vicepresidente primeiro, uh -huh. eh a vamos co Ministerio de Industria, concretamente coa Dirección Xeral da Pime e con coa Empresa Nacional de Innovación, como tiven moi ben diseches. No? Eh son 25 millóns de euros, eh enténdense que son alrededor de 500, entre 500 e 600 operacións, eh dependendo dos importes que pida que pida o, o emprendedor neste caso. Eh o obxectivo fundamental é que non haxa entidades financeiras, eh, nen sociedades de garantía recíproca que poidan pagar, eh, poidan parar o tema eh do no analíse de risco, no? a idea é que chego os cartos ás persoas que con ideas e con ilusión eh, e logo, pois, a iso lle sumamos pois, tesón e esforzo, pois, moito mellor. Non? Porque sigue vendose reticencias eh, no sector financeiro nos... Pois a verdade é que sí. Eh, a verdade é que sí. No sistema financeiro tradicional, eh, pois, agora mesmo está claro que, bueno, eles teñen outros problemas tamén, non? Todos os cartos que se pediron o seu, no seu día, pois, outros bancos, o, sea, o interbancario, etc., etc., no. eles tenen tamén, o sea, están pasando tamén moitas dificultades dificultades están vendo tamén como suben os seus, as súas tasas de morosidade. No? Desta forma, pois, para eles é importante eh, pois, bueno, analizar moi ben o risco, eh? non só entendemos, porque son empresas, pero non entendemos que esta línea de financiación directa co, onde o que presta eh, a empresa nacional de innovación, a empresa 100% pública, pois vai ser moito máis áxil, moito máis dinámica. Eu animo a todos os jóvenes de menos de 40 anos galegos que teñan unha idea a que, a que de verdade a poñan en práctica. No? Uh -huh. Dicía eu, cal a nivel de axuda da Administración Autonómica neste caso? Bueno, a Administración Autonómica está dando pasos importantes tamén, eh? concretamente a Consellería de Economía e Industria, que é un pouco a que se dedica a través do IGAPE a, a poder eh, axudar e acompañar as, as empresas no seu, no seu, no seu camiño. Eh, xa, eh, bueno, estánse facendo moitas cousas tamén dentro de, den do IGAPE, pero bueno, vai unha fórmula un pouco máis tradicional, non? con entidades financeiras e avalando tamén pois este tipo de eh, as, as necesidades financeiras que teñan os empresarios. É unha boa, é un bo paso, pero nos pretendemos ou, queremos tamén, traballamos con eles, eh, eles escoitanos eh, pois habitualmente tamén eh, en novas fórmulas. Non? Eu creo que moitas veces faltan ideas, en este caso, pois nos, eh, un pouco para o que estamos e para iso, non? Para, para dar ideas uh -huh. e eh, para que se teñan en conta. Falaba vostede antes do, da alta morosidade de que están a padecer os bancos. Eh, tamén os empresarios, desde logo, están a ser víctimas desa alta morosidade. Hai tamén que eh, aprender a xestionar, eh? e hai que formar os novos empresarios sen ningunha dúbida, sen ninguna dúbida sí. realmente é un problema moi, moi interesante, non? Porque eh analizando os datos as empresas aínda seguen sendo as mesmas, aínda sendo rentables, pero realmente teñen eh máis dificultades eh no circulante, eh? Se, se nos paga as empresas, se se paga peor, nos tamén temos eh temos menos cartos, menos menos cartos, Entón, pois esta é unha, unha, unha fórmula que nos pensamos que que todo o que sexa eh poder facilitar créditos ás empresas pois eh, é boa para para o, para os o funcionamiento de, la, de... a circulación sanguínea é, ¿no? é eh, eh, realmente necesario. Uh -huh. Por certo, que acaba de celebrarse en Albacete o Congreso Nacional de Novos Empresarios co título Novos Empresarios para Novos Tempos. Que titular trouxe usted de Dalí? Pues ese é perfecto. Eu creo uh -huh. que acertaron plenamente os nosos compañeros de Albacete de, de Castilla de Castilla Mancha porque Novos Empresarios para Novos Tempos é un pouco eh, a razón de ser das asociacións de xoves empresarios. ¿no? Nos pensamos que se poden facer as cousas de outra forma, que podemos ser eh, que podemos ser, bueno, incluso os negocios tamén de, de, de outra forma. Falábamos antes tamén un pouco pois, eh, da, da, do que eh, hai que viaxar, hai que ver moitas cousas, eh, non, non fai falla moitas veces inventar nada, pero si por en práctica con boa xestión e con bons, e con recursos, pois todo o que se pode, todas as aventuras empresariais teñerían, terán moito máis éxito. Non? Uh -huh. E como ven os novos empresarios a situación en que se atopa o diálogo social despois deste último impulso que intentou exercer o Executivo Central sobre os asentes sociais? Bueno, nos pensamos que, que nos pertenecemos ás organizacións patronais, non? nos estamos dentro da Confederación de Empresarios de todas as provincias galegas e tamén a, a Federación Galega está representada na Confederación de Empresarios de Galicia, onde tentamos tamén traballar e tentar aportar as nosas, as nosas ideas. Eu penso que o diálogo social é importantísimo, é fundamental, é o único camiño para que de verdade a cosa é, vamos, funcione, pero nos pensamos tamén que, bueno, que, que, que os empresarios neste caso pois hai que reconhecer tamén que somos os que, que, os que, os que realmente creamos eh, pois, pues, emprego uh -huh. e tamén riqueza e que temos tamén unhas pretensións e que queremos que se nos escoite. Non? Moitas veces o diálogo social pois, pues, parece que están eh, bueno, que non son exactamente paritarias as forzas nesas mesas. Non? Aunque hai que dicir que é o único camiño que, que hai, que nos estamos aí para, para poder tamén pois, pues, lanzar algunha alguna idea eh e eh, dende logo eu penso que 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 o camiño eh para para todos nós ¿no? sería moi bo pois que se cercanse. Bueno, a, a... o que pasa é que está a ser un pouco lento. Si, sí, a nivel nacional <laughs> e, tense ese camiño, supoño que está a ter unha repercusión e un, un coste importante sen dúbidas, sen dúbidas, a nivel laboral, sobre todo. Sí, eu creo que desta crise eh, sairemos traballando, non? É o que un pouco a mensaxe que hai, non? Non eh, estamos agora mesmo, pois, eh, gracias a Deus, estamos eh, nunha situación de, de, de benestar importante, de, de, logo duns anos de, de crecemento. Agora tocan outras cousas, non? E creo que, bueno, que que, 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 que todos eh, o teníamos claro, non? Entón, pois, os empresarios estamos facendo esforzos tamén eh, e creo que evoquen que nesas mesas pois se fale e que se pacten as, as condicións para que todo o mundo teña tranquilidade, para crear un clima de confianza e para poder sair da crise. Uh -huh. bueno, quizáis esa xe es a mellor receita sair traballando. sen, sen dúbida ninguna. <laughs> sí, sí, eu creo que, que, que hai que, hai que um apretar os dentes, non? Ajá. E de verdade, eh, todos, non só o empresario, o empresario, o traballador, o sindicato, Todos os que estamos, o goberno, eh, que ten que facer tamén os deberes, eh, legislar, eh, ter novas ideas, que quizás uh -huh. eu voto en falta a veces, pois, ideas. Non? Eu creo que antes falábamos dos negocios dos xoves empresarios, pois eh, as ideas e a ilusión, eh, non, pode, non podemos caer en menos nós que somos xovenes, eh, nese tema. Non? Bueno, Daniel Ramos, presidente da Federación Galega de Xóvenes Empresarios, quedamos xa sentemos nesta conversa. Grazas por acompañarnos hoxe, novos días. Moitísimas gracias a vos.